San Sadurniño. En 1974 é cando se recoñece o topónimo San Sadurniño. Ao chegar, aconséllanos encomendarnos á mitolóxica deusa Navia, para que conceda bo tempo. Os espazos verdes son variados e especialmente a ruta, como a do patrimonio ou a da natureza no centro do concello. Namoroume as áreas verdes, o paseo do río Navia, as fragas, os ríos, destacando a gran fervenza do río Castro, que nestas datas e dadas as recentes choivas caídas no Forgoselo regálanos esta fermosa estampa. A ruta da natureza, subindo o curso do río Navia, déixanos na marxe esquerda a finca municipal, un espazo pensado para o lecer. O arboreto danos a coñecer especies arbóreas autóctonas. á súa dereita está a fraga máxica. Tardouse 4 meses en creala. As esculturas feitas con motoserra polos artistas locais Carlos García e Marina Gotti, encargados de decorar a fraga da Cortiña. Os elementos patrimoniais dos que máis goza San Sadurniño son os relixiosos, como a escaleira de Toelo, que comunica o claustro coa sacristía. No adro o hórreo e o cruceiro, en pedra de Toelo, mineral do grupo das serpentinas. E cómpre destacar a fonte, a que se chega baixando a escaleira ao lado do hórreo, con 50 chanzos dispostos en cinco tramos, cadrando así co rosario usado polos dominicos na oración. O convento dos Templarios ou de Santa María do Rosario sitúase a carón da igrexa que lle dá nome, formando parte dela hasta 1935. Dá acceso ao sobrado do convento, para ollar un gran atrio rehabilitado no 2014. No altar ten escudos do século XIV e tres sepulcros pertencentes aos Andrade e Lanzós. Hoxe é parte da historia e patrimonio do pobo. A Horta de Carlos Fornos, un proxecto para a recuperación e conservación de froiteiras propias comarcais en peligro de desaparición. Conta tamén co colmenar e atopámola á esquerda da Fraga Máxica, como un anexo á finca municipal. O único bo é que sabes o que tes. Ah, sí, ó, estes están facendo, bótolles aí unha pouca fariña aos becerros, ao resto xa non lle... Xa Vas ao supermercado, vamos traballar, así polo menos sabes o que tes. Sí, botas un bistec. Unhas vacas guapas e agora a foto dos cabalos. Entre as festas e actos organizados polo concello, podemos citar a Chanfaina Lab, un encontro de cineastas que dende fai 9 anos celébrase procurando cadrala na primeira fin de semana de setembro. Cómpre destacar a ruta cabalar de Santa Mariña do Monte, unha ruta que partindo da parroquia de Santa Mariña percorre parroquias e aldeas ao norte do concello, e incluso unha parte do percorrido faise polo concello veciño de Valdoviño, rematando cunha comida festiva no punto de partida, organizada pola Asociación de Cabaleiros de Santa Mariña do Monte e que tivemos a sorte de gravar, sendo de algún xeito o nexo de unión deste documental. Chama moito a atención o tren de vía estreita, coa estación en Silvalonga e un apeadeiro en Lamas, a carón da estrada. No puiden deixar de sacarlle unhas tomas antes de irme a Barbao. As festas do San Pipote, moi coñecidas no lugar, aínda que descoñecidas para min, rematando así un longo día de chanfaina. San Sadurniño, sin ter un núcleo urbano propiamente dito, conta algo máis de 12.000 habitantes moi espallados ao longo de sete parroquias, con 197 entidades de poboación repartidas en 99,7 quilómetros cadrados. Aínda así, conta con restaurantes, hostais, bares e casas de turismo rural. Así como feiras, festexos e outros eventos para esparcemento e goce do pobo e visitantes.